Dende Esquerda Unida facemos un chamamento a mobilizarse en todos os actos, manifestacións e concentracións en conmemoración do orgullo neste mes de xuño. Dende Esquerda Unida temos tamén denunciado que a lei aprobada no ano 2014 de trato e non discriminación LGTBI non cumpría coas expectativas dunha lei que asegurase o cumprimento efectivo dos dereitos contidos na mesma. Fundamentalmente carecía ou carece de unha parte fundamental que é o réxime sancionador, é dicir, que ata agora non se está a castigar os incumprimentos que afecten os dereitos das persoas LGTBI e, ademais, a maior parte dos dereitos contidos non tiña ninguna programación para a súa implantación. O resultado que 2 anos despois estamos prácticamente igual en todos os eidos. A través do DEAGRE temos denunciado tamén o incumprimento dos dereitos do colectivo e das persoas LGTBI, tanto da súa seguridade como a nivel sanitario como a nivel educativo. A realidade é que estamos igual que fai 2 anos anteriormente e obviamente entendemos que é preciso implicarse e mobilizarse. Estamos en xuño é un mes importantísimo para o colectivo LGTBI, tanto que o 28 de xuño é o Día Internacional do Orgullo LGTBI. En Galicia avanzamos moito, están dando pasos moi importantes na conquista dos nosos dereitos, sen embargo, queda moitísimo aínda polo que seguir loitando. A aprobación da Lei 2/2014 de igualdade de trato e non discriminación de persoas LGTBI podía ter sido un avance importantísimo, unha lei referente a nivel estatal, se ben foi un proxecto que quedou nunha lei bastante valida de contidos grazas ás emendas do Partido Popular. Isto demostra a necesidade de que asociacións, colectivos, activistas e demais estruturas LGTBI temos que loitar unidas para acabar de conquistar os nosos dereitos e impedir que nos sexan arrebatados. Por isto, en Alianza Esquerda Unida facemos un chamamento a participar en todas aquelas movilizacións do orgullo LGTBI ao longo de todo o país e facemos un chamamento ás institucións a que se comprometan realmente cos nosos dereitos.